Que tal, señoras e señores? Son as 6:29 da tarde, como cada tarde, venres tamén. Estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato, que aínda non nos seguides. Mal feito, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que nos enviades vos e que cociñamos nós. Con quen? Pois con dous fantásticos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Bueno, Estefanía, volviches, o regreso, a volta. Que tal? Moi ben. Como estás? Estupenda. Foi ben a semana? Maravillosa. Que pasa? Por que contestas só cunha palabra? Non Ben. estou preparada, creo que para contestar con dúas. Sí que estás, mira. Bueno, non sei como está Xulio Mato despois do de onte. Eu, pois como sempre. Como sempre que é mal. No, ben. Ben. Eu gaño ou perda, estou ben. Sí. Sí. A vida para ti non é dura. Son laxo. A vida... Bueno, se di é laxo. Imos ver que cociñamos hoxe. Eu creo que vai ser algo da Semana Santa. A ver que nos trae Ángeles de Narón. Chámome Ángel e son de Narón. Vamos contar como fago eu os huesos de San Expedito. Bate os huevos co anís, a levadura e nun bol poño a fariña co leve de un huequiño no medio, añado os líquidos e vou amasando. Cando teño todo amasadiño, deixo reposar así como uns 25 minutos. Eu fago boliños e con estes boliños fago como uns churros, vounos freindo pouquinho a pouco e vounos colocando nunha fuente con papel secante. Poñolles azúcar glas por encima e xa está. Polo que vemos, a Ángeles gustalle bastante o doce, e tamén os paxaros, Vistes que tiña por aí piu os paxaros na casa? É verdad? Que terá, canarios ou así? Hai que preguntar. Polo son parece, sí. Ti crees que son canarios? Sí, porque eu tiña un Sí. e para poder dormir así, tiña que tapalo. Ah, sí, é verdad que os hai que tapar, Sí. Sí, que E un curioso. día farteime de tapalo e... Bueno, no, esto no, marchou. deixeino voar. Ah, deixáchelo marchar, deixáchelo marchar. Despois de estar metido na xaula, a ver canto aguantou por aí adiante, pobre, pero bueno. Era un survivor. Ángeles quería cociñar osos de Santo Expedito, que é algo que igual a xente na casa di, que é iso? Pois é algo moi tradicional, sobre todo da Semana Santa sevillana, creo, non? Bueno, Pregúntalle. é máis ben extremeño, pero... Extremeño, bueno, Está cerca. pensei que era máis andaluz, bueno. Está cerca. Ves, dos dous sitios estame dicindo, así Sí. que cala a boca. Sí, que eres hoy no está eu. Eres un fala barato, Hoy eres no un está fala eu. barato. Hoy no está eu. A ver, que teñen de particular, a ver, estes postres? Pois a forma. Ah, A forma, porque dás aí unha forma que de feito vou nos facer eu. En serio? Sí. Ostras, Sí. vale. Osos de San Expedito. Sí. Osiños. Osiños. Vamos facer pequeniños. Sabes quen é San Expedito? Sí. Que é o patrón É de o meu que? patrón. É o patrón das causas imposibles. É o patrón de Xulio Mato. No, eu creo que San Expedito xa deu por perdido a Xulio, xa dixo Hasta hasta él. Bueno, entón, Bueno, vas facer o que os decía, é osos. pola forma, dás aí unha forma determinada que queda como dúas aberturas que recordan Ah, os osos. ao final dun oso. Están super ricos. Que guai, que guai. Son destes postes, estes 12 de Semana Santa, que hai moitísimos por Galicia, pero que ademais ti, Estefanía, vas facer outra cousa distinta. Eu vou facer uns pestiños. Uns pestiños. Sí, Un riquiño pestiño. un riquiño pestiño. Vale. A ver, o pestiño, que é? A ver, o pestiño é unha masa frita. Se te nervioso, No, é que ia dicir unha cousa e dixen, non o digo. Cortaxeste. Sí, corteime. Un chisquiño. Un chisquiño, corteime. Que é o pestiño? Pois é unha masa frita. Nada máis. Bueno, é unha masa frita que vai aromatizada con, o sea, a base da masa, aparte de ser de fariña, pois leva un aceite aromatizado. Moi ben. Pois cociñamos doces de Semana Santa hoxe venres no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Que tal? Moi ben. Ben? Sí. Sí. Bueno, osos de San Expedito, cañota. Que me encanta porque eu creo debe ser a primeira vez que os faz. Sí. Sí, vale, pois veña, é a primeira vez para todos, É super sinxelo. Pero é guai, Claro, é porque é a unha receta primeira moi vez para tradicional. todos. É unha receta moi tradicional. Vale. É unha masa que recorda un pouquinho as nosas rosquillas. Oh, que rico. Entón, como rosquillas xa fixen, bueno, Sí. pois estou dentro dunha calma tensa. Vale. Vale. Pero estás tenso, Pero estou calmado a vez, pero nervioso, pero tranquilo. pero empeza. Empezo. Bueno, fariña. Veña, fariña. As cantidades témolas na web.
Porque eu peseinas, acórdome máis ou menos, pero eran 250 de fariña. As cantidades, a xente da casa estás vendo, porque están aparecendo aí. Vale. Un ovo, 50 mililitros de leite, 250, 50 de eso. aceite, 75 gramos de azúcar, 250 gramos de fariña, lévedo, anís e reladura de limón. Xusto. Vale, xusto Todo que que estabas temos aquí, pensando xusto ti. que teño aquí. Xusto que está por aquí. Vale, De entón. todos os xeitos, sempre dicimos que vai quedar pendurado no noso Instagram, no TikTok e no Facebook, vale? E tamén na web da Televisión de Galicia. Teredes ali todas as Pois cantidades. eso, o dito, entón, 250 de fariña, Ajá, 80 de azúcar, ajá. 50 de leite, Vale, moi pouco leite, non? sí, 50 Pouquísimo. de aceite de oliva, Vale, un ovo. vale. E reladura de limón. Estás te dando conta que me acordo das cantidades, Sí, sí, Cañetas? increíble, Vale. Increíble. En vez de un vaso, como decía a nosa convidada, vamos a botar un chupitiño de anís. Un chupito, un Eso é, pouquiño, un pouquiño de anís. Un pouquiño, vale. O fermento, O sea, mestúralo todo xa, o fermento non vas químico, por fase, químico. nada, Eu non? vou a peito aberto. Vale, el vai así, ele é así, vale. Vale, mira, e agora relámoslle un poquinho de limón para ben. aromatizar. Guai. Estabas antes botando o aceite de oliva, eu preguntaba. Influe moito que o aceite sexa mellor, peor, A ver, despois na masa ou... Sempre a calidad dos ingredientes vai influir no resultado final. Sexa viño para un guiso, aceite para un doce, aceite para unha ensalada. Pa todo, non? Se o que lle botas é Vale, bo, vale. o resultado vai ser mellor. Pois aí temos a Xulio Mato mesturando para os seus osiños de San Expedito, Mira, patrón das causas imposibles. Non sei a canción, É a primeira vez que escoito esta canción. Claro, isto é, como a min, é unha receta antiga. Sí. Entendes? Sí. Eu son antigo como a receta, pero mira, que boa de traballar, que fácil se une todo. Estás te fijando, Cañotas, ou estás te rindo de min? Estou me rindo de fijándome a vez. Vale, bueno. Encántame... Osos de San verte Expedito. traballar. Sí. Parece complicada a masa, No, non? no, que pasa que, bueno, ahora vale, teño vale, que conseguir que se me despegue dos dedos. Claro. Entón, E son pouco a destas pouco, masas traballando. das que falamos sempre que che pide cousas ou non? Ou ten No. que ser as cantidades que A ver, viamos antes? a pastelería ben sabes que Non é o teu punto forte. nin é o meu punto forte, Nin é o teu punto, nin directamente. é o meu punto. No, pero me fío que é unha ciencia máis exacta. Entón, Vale. é mellor morrer ao pau ca receta, seguila ao pé da letra, para que nos salga algo medianamente decente. Vale, entón, pois, mira, a maioría destas masas son de ascendencia morisca, que é moi curioso porque se te vale. fijas, a maioría dos postres de Semana Santa, que é unha cultura cristiana, ven de outra cultura. Dunha cultura árabe. De unha que cultura curioso. árabe, pero Sí. non sabemos polo que. Pero sí que hai moitos... A mestura de tanto sea de razas como de culturas, como de Sempre é bo. o resultado sempre é bo. A nos encanta nos Eso mesturar é. absolutamente de todo Eso no é. programa. Xulio, deixote aquí, vale? Moi ben. A masa, Mira, meu eu xa home... a teño, xa a teño. Sí, vale, tío teu. Marcho con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos alá. Estefanía... Que tal? pasa? Moi ben. Quero ver os... Ah, que é iso? Pois mira, o que? Esas estrelas estrelas. son anises estrelados, pola forma de estrela. Que bonitos. A ver, mirade na casa, son preciosos, fixadevos. Sí. Nesa, bueno, é para que lle deu o aroma ao fritir o que vai ser o pistiño, Claro, aí teño aceite. Pero ese está morniño, non? Está morniño, Vexo que porque tes o eso xa é 13 para o remate, para Vale. fritir. Aquí este é para infusionar, porque Ajá. este aceite vai a ir dentro da masa, Vale. mesturado coa fariña. Bueno, este aceite infusiono co anís estrelado, Ajá. coa corteza do limón e con canela. E agora voulle engadir viño. Ultra aromatizado, 3 aromáticos. Tres Veus aromáticos. arriba, cos aromáticos. Estefanía. E agora vai meter viño. Viño ou aceite? Este é un viño blanco. Xa o vin, Viño que é blanco. Xa vin. Viño e aceite. Escoita, eu cando vin dixo, mano, pinta de tinta non ten. Bueno, non vayas a pensar que a mellor pensabas que era un vinagre. No, viño blanco. É viño blanco. E iso non lle pasa como a auga, non salta nin nada, co aceite. A ver, si tes o aceite fervendo, sí, pero Claro. neste caso é para aromatizar o aceite ten que ir suave, senón Xa. tamén queimas o aceite, queimas as Temos os un problema que condimentos. o teu delantal ten que facer un arranxo aquí. Aí está. Vas meter Podo, coño- non? Sí, podo. Déixote. Nada, digo Douche que tes o micro por aí, aí está, así. Aí. Agora ben, non, Douche permiso. compañeiro? Sí, supoño que sí. Mellor, Escoitasme ben? perfecto. Moi ben. Seguimos, veña. Contame. Vale, Misturas isto é unha receta tradicional. Ajá. E aquí vou mesturar o que é a fariña, pois con ese aceite e con ese viño, ese aceite que foi aromatizado. E ti antes falaba con Xulio das cantidades, ti sabes? A ver, cantidades, a Xa. ver, creo que me vas a ter que axudar. De Sí. fariña, Te axudar eu, di. algo terás que facer, non? Sí, Digo vale. eu.
Mira, digo cheu, 250. De fariña foron 250. De aceite pode ser que foran... 70. 70. E de viño outros 70. E de viño, direicho nun momentiño, pero sí, en torno aos 70 exactos son tamén. 70 exactos. 250, 70. Mira Vale, que ben. Perfecto. E- Moi ben. Estas sobremesas son máis típicas de aquí ou son máis típicas da Semana Santa do Sur? Entraron por aí, entraron... Ah, sí, tamén. Tamén. O sea, son tamén, teñen ascendencia morisca tamén, como contaba Xulio das súas. Ah, que curioso. Que curioso. A ver, isto xa sabes que é un pouco que en cada zona van adaptando un pouco as súas receitas. Aquí igual os pestiños non os facemos tanto, tiramos, igual nos decantamos máis polas rosquillas, pero bueno, Isto voucho apartar, está fervendo aquí, que bollo tes, que bollo Ves? tes. Aí está. Que chama xente da casa, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, e contádenos que receitas facedes vos por Semana Santa. Cal é o voso postre, a vosa sobremesa favorita da Semana Santa, querémolo saber no teléfono do programa. E recordade que repartimos cartiños, a ver se o sabe Estefanía. Como é? 50 euros. Nunha volta, E 50? doutra volta. Moi ben, Estefanía! Maravilla, maravilla, maravilla. Mira. Vale. A túa masa xa está, non? Cañotas, pusiste Acércate. rojo, Puxeme rojo, por qué? Non sei. Por qué? Te gusta Estefanía? Me encanta. Me encanta. O sea, Se- Gústanlle os meus espera, vestidos. gustasme máis que Xulio, que xa é dicir, Menos O sea, mal, xa é Se dicir, nota, que me gustas se máis que nota. Xulio. Vou mecelar, Entón, xa tes a masa lista, non? Teña masa lista. Vai. Mira, unha masa, xa ves, unha textura Sí. moi suave e, sobre todo, o aroma que desprende. Parece... Ah, sí, que curioso. Cheira ao viño, claro. Cheira un viño, poquinho ao viño, os aromáticos a que máis lle a botaches. limón, sí, a limón. canela, Moi ben, os moi ben. anises, porque eso, Gústame. a infusión axuda a que eses aromas se desperten. Se desperten. Vale, pois vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece a Ángeles de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Ángeles. Que tal? Vente por aquí. Ángeles. Vente por aquí. Hoxe tócame pastelado. Porque xa ibas xa lanzada xunta a Xulio. Iba para xuntar. Xa. Sí. É máis de Xulio. Eu Estefanía, No, ti estaba máis Xulio. cerca. Queres ir xunta a Home, Xulio? que é normal. Vale, pois veña, vamos xunta a Xulio. Veña, vamos xunta a Xulio porque Sí, xa- ela quería ir xunta a No, Xulio, sabes que pasa, Ángeles? vamos a cumplir. Hoxe leva moito tempo con Estefanía. Pasa, Sí, arrimei, claro. Non sei por que Es será. la tarde con Estefanía. Por que será? Non sei, non sei. Eu creo que está un pouco celoso porque cando non lle falo a el, sabes, parecelle Sí. mal. Bueno, é que te metes moito con sí. ele. Hoxe non te meteche nada ainda. Ves, Entonces, e pasa o mal. Claro. non tes a falta. Xulio, apetéceche traballar? Estou traballando. Pois veña, contalle que estás facendo. Vale, mira, Ángel, estou facendo unha idea como a túa. Osos de San Expedito, vale? Teño aquí a masa xa repousando un pouquiño, pero estou facendo agora un acompañamento que é unha salsiña de naranxa. Con naranxa. Vale. Entón, exprimín o zumo de unha naranxa e a outra peleina e piqueina. Agora voulle botar un pouquiño de azúcar, un par de culleradas de azúcar. Para que non quede Claro, moi agrio, moi vamos a amargo. facer como se fora unha Claro. especie de mermeladiña, pero así moi express. Moi Entón, ben. agora, tan pronto me ferva isto un pouquiño, vou no triturar e vou no volver a botar aí para que reduza. Ese aceite está... Ese aceite está... Está lanzado, Está pouco a pouco, porque como despois teño que fritir, Claro. pois para que non tal. Vale, entón, eso vai ser o acompañamento dos teus osiños, non? Vai ser, eso é, unha salsiña super sinxelo e super rico. Que che parece, Ángeles? Como ves a situación? Para chupar os dedos. Vale. Vale, sí. É que foi un segundo Sí, de... Un segundo Eu de... dicía, Era non lle para non gustará falar eso. malo. Sí, sí, Porque no. eu suelo falar mal. No, entonces- ti fala como queiras, aquí. Vamos ver de Estefanía, veña, vamos falar. Vamos, mira. A ver, Estefanía, Anda o rapaz con déficit de de atención, sí, o pobre Xulio. Joder, Xulio, viches que celoso se puxo? Por que viñera contigo? Ai, ai, É increíble, É que... É que Bueno, outro día, a ver, é porque outro día regalei un brócoli moi bonito. Entonces, claro, cae o rendidor meus pés. Quen che regala un brócoli? Non, a menudo non. Ves? Pois aí está. A mí nunca me regalan. Claro, ningún, veña, contalle, Estefanía. Boa tarde, Ángeles. Hola. Que tal? Bueno, eu vou facer uns pestiños, a diferencia de Xulio. Non sei se coñeces esta masa. Non. Bueno, pois é unha masa... Será algo que non provei aínda. Estás como a mí, non te preocupes, Ángeles. Estás pero como... É moi rica e moi sinxela. É unha masa que tamén vai frita como os osos, pero bueno, esta vai aromatizada. A base de, bueno, leva un viño e nos aromas usamos anís, cáscara de limón e canela. Ben, eu creo que acordaste, sí, eu creo que gustouche. no cheiro se percibe Mira, eses mira. aromas, non? Sí? Que che parece? Perfecta. Perfecto. Sí? Vale. Gustache? E ti valo acompañar de algo ou non? Eu- Porque Xulio tiña esa mermelada express de Sí. laranxa. Eu o que vou facer son dous acabados diferentes. Oh,
porque estes pestiños normalmente ou se rematan dunha maneira ou de outra. Entón, unha maneira vai ser... O sea, que hai como debate a hora de rematalos. Depende da zona, Vale, sí, do vale, vale, gusto. sí. Hai xente que o zonas- remata, sí, con azúcar e con canela e hai xente que lle fai un baño con mel. Oh, que rico o baño con mel, eso pode estar moi bo. eu non sei por cales se decantar aquí, Encima é Ángeles. sano. Encima é sano. Ti queres máis de azúcar e canela ou de mel? De azúcar e canela. Bueno, pois vas probar os dous, é o que hai, é así. A ver, Ángeles, contame, despois do que viches aquí, cal crees que pode ser a gañadora ou cal crees que che pode gustar máis? Sin probar teño difícil. Pero bueno, quizás me guste o dela, porque como non o probei nunca... Tranquilo, Xulio. A ver, non te celes, Tranquilo, Non te celes que a Pero última como está, Xulio, hoxe? Puxolle unha cara, puxo unha cara que acaba de... Dios mío. A coitelar, Estaba mirando o modo de traballar que esa masa, é o único que fixo. Sí. Sí. Bueno, Ángeles, Estás- vouche pedir que vayas á zona de Moi sufridores, ben. despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Ángeles Perfecto. Nerón, que está connosco. Na volta co prato. Como está? Non te piques, Como está? non te piques, Como está, Xulio? porque las verdades duelen. Non te celes, que teño unha chamada. Hola, Alonso, dende Viveiro, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estamos? Ben, aquí Ben. estamos. Bueno, teño entendido que Alonso é experto na pastelería. Ui, Bueno, sí, levamos uns cuantos anos xa traballando nisto, sí. Tes unha pastelería, ti, non? Teño unha pastelería. Sí. Ahora sí que estou Empezaron tenso. meus pais, agora estou eu. O sea, que é de segunda xeración. Segunda xeración, exactamente. Cantos anos levades? Pois levamos 44 anos. cosus. Case os mesmos anos que a ti. No. Facendo postres, Ah, digo. sí. Mais ou menos igual, verdad? Sí. Bueno, oiches, Mais- Xuli é a primeira vez que fai os osiños, pero eu quería preguntarche un pouco, porque en Viveiro vivides moi intensamente a Semana Santa, non sei se tedes algún postre, algunha sobremesa particular por aí. Aquí o postre típico é o pan dos apóstoles. O pan dos apóstoles. Bueno, Exacto. nada máis chulo, É moi curioso, é como é ese pan. A ver, o pan, digamos que todos os sitios fan a rosca de Pascua. Sí, a rosca. Entonces nosotros buscamos algo diferente. Facemos parecido á rosca de Pascua, pero sin curado e con frutos secos. Con frutos secos, moi ben. Tempo... Sí. O sea, a idea así pareceme boa. Bueno, pois, Alonso, non me queda outra que pedirche que veñas un día a traer algo así polo programa, que estás convidadísimo, vale? Pois cando queirades, Nos ningún encantados. problema. Nos encantados. Pasa boa Semana Santa, un bico grande. Igual, Chao. un bico, hasta logo. Chao. Chao. Sí. Acabo de dar conta que mandei un bico carmar de aceite. Xulio está empezando a poner os seus mira, osiños. vouche enseñar solo a forma, porque se Vale. chaman osos de San Expedito. Sí. Facemos un churriño así largo, Ajá. doblámolo, xuntamos as dúas puntas e agora volvemos a girar esta parte de aquí e nos quedaría como un fémur, non ves? Un fémur, un oso. E así Bueno, ten unha todos os forma que un vou- pouco rara, Así eh? todos os que vou facer. No, Ten un despois o pouco- fritir o pensa dele. que vai a hinchar. Sí. E vai ter aínda máis forma de oso. Teñen unha forma un pouco rara os de Xulio. Mentras tanto, vamos a contar a Galicia varias cousillas, porque a Semana Santa é claramente unha festa doce. E sí, nestes días atopamos unha boa mostra nas nosas pastelerías. Temos roscas, por suposto, bolos de vento, bonas de Pascua, deliciosas torradas, leite frito ou ovos de chocolate. E sí, buscando un pouco tamén podedes atopar os osos de Santo Expedito na Semana Santa sevillana. Son un clasicazo, igual que os pestiños. En calquera dos dous casos, son doces feitos con masas riquísimas e moi anisadas, similares ás das nosas rosquillas, poderíamos decir. Probade na casa, non resulta moi complicado e son moi viciosos. Logo non digades que non avisei. Por certo, Santo Expedito, xa vos dixen que é o patrón das causas imposibles. Así que, se precisades de algo, xa sabedes, a pedirllo. Xulio, non sei se lle quere pedir algo a Santo Expedito. Eu con que le veden na sartén, váleme. Prefires que cambiemos as receitas? No. Non? Estás contento ca túa? Xa cho direi despois. Mira Vale. que bonitos quedan, Moi ben, que parece sí. isto eras Quedan- unha de la vida. Quedan bonitos, quedan Hombre, bonitos. claro. Sí. É unha que Eres frita unha para quedar- vez a vida. Que serie, Claro, Eres unha vez a vida. claro, falaba do corpo humano, Sí, non? Pois, parecen cromosomas, de feito. Era, sí, bueno, Aí, sí. non? Aí, cromosoma aí, sí, Bueno, parece sí, un pouco... A ver, vale.
Pouco xa que estás científico. Xa. 664-483419, recordade o teléfono do programa, vamos lanzar a chamada ou a pregunta de concurso e recordade tamén que podedes seguirnos nas redes sociais, @voltascoprato, que non dixen antes, tedes aí penduradas todas as receitas e Xulio está comezando xa a fritir os seus ociños. Vou baixar un poquinho o lume Vale. e vou empezar a fritir. Pois mira, xa que estamos aquí, que falaba do teléfono, vamos soltar a pregunta de concurso. Vale. Veña, señoras e señores, atentos, como se chaman os doces que fai hoxe Xulio? Osos de San Expedito. De San Expedito. Expedito. 664-483419, chamade 50 euriños en xogo e se vos portades ben hasta vos manda Xulio Mos aos indios. Sí, Se de San sobran. Expedito. De San Expedito. Veña, marcho con Estefanía, veña. Hola, hola! Mira que chulis. Os teus son claramente impresionantes, non como os de Xulio. O sea, Os meus son moi cuquiños. Son moi cuquiños, eh? Sí. Sí, que bonitos. Vou empezar a fritir. Como mola. Facemos, a ver, eu estirei o que foi a masa. Xa. De feito, a masa, aparte de todos os aromas que lle había engadido, cando xa tiña casi a masa lista, engadille semillas de sésamo. Vamos, outro Pa que levas aí aromático un máis. A ti cos aromáticos eres un pouco merche. Un pouco sí, merche. Eu veño a por É todos. un pouco merche, uno, sí. Vale, e agora xa vou empezar o que é a fritir os pestiños. E quitas a flor, o... O anís, O anís, sí. está xa aromatizado, Sí. xa foi cantando, Vale, senón vale, despois vale. o que vai facer é queimarse. vale. E deixar sabores que non nos Deixes interesan. sabor queimado, vale. Estirei a masa, Entón, a forma é como se fose unha servilleta así Unha dobrada, servilleta non? A forma dos dobrada. pestiños. En cadradillos e doblamos esquina máis esquina e xa está. vouche enseñar como Vale. fixo. Mira. Sí, quero ver un. Estirei a masa, Ajá. cortei con un coitelo para facer así estes cadrados e agora de esquina a esquina Vas apretamos pechando. e pechamos e xa está. E digo eu, se os quixeras facer, o sea, son deste tamaño normalmente ou pódense facer máis grandes? A ver, o tamaño é Da igual. relativo, Sí. é relativo. Vale. Sempre vai estar moito máis rico así, en bocados pequeniños. Sí. Porque eu estaba pensando, o velos así estaba pensando nunha tixola, un grande así, sabes? Tamaño así... Un macro pestiño. Un macro pestiño. O pestiñazo. O pestiñazo. Sí. Pode ser. Ten nome de festival, Pero O quedan máis pestiñazo. riquiños, Sí. quedan así de bocadiño, máis riquiños e moito máis fáciles, pois así comes un con Xa. mel, outro con azúcar e Eso tamén é verdad. canela e vas combinando. Pero bueno, se tes un grande, pode ser mitad de mel, mitad de azúcar e canela. Vale, o próximo día que os faga, Non sei, fago un macro pestiño. Vale, por favor. Gústame o macro pestiño. Entón, agora queda noso acompañamento, quero decir o que dicía Merchi, que o iba a acompañar, Estefanía, que iba a acompañar ou rematar de dúas maneiras distintas, non? Véxote un pouco Pues sí que está nervioso, Cañotas. Sí, estou un pouco, Sí, verdade. Sí. daquela maneira, así, confundente con Merchi, pero bueno, claro, estás facendo Podías haber puesto postres. a camisa de outro color, Cañotas, que sí canta máis. Que me poño vermello, non? Oxe, escollimos mal. Veña, Vale, pois Dalle. a ver, na tixola aquí teño mel Ajá. e auga, é que arrecende moitísimo, sí, vale? E agora vale. que dilúa e deixamos aí que Guau. que reduzca un Chela pouquiño, moitísimo, vale? Sí. E mel, O mel, vou- sí, mel, e que chela da moitísimo casa, a mel, galego. é potente ese mel. E na outra cunca vou poñer o que é azucre blanco Normal. e canela. Vale. E este vai ser outro As rebozado. mesmas cantidades, máis ou Sí. menos, de azúcar e canela. A mesma proporción. Vale, moi ben. Mesturamos aí. Mesturamos. Isto é habitual rematar moitas cousiñas así, verdad? Con azúcar Sí. e canela é bastante habitual. Chaman, creo que vou marchar con Xulio, porque é Xulio o que fai estas cousiñas. Veña, vamos alá. Hola, ermitas, dende Boimorto, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como Hola, estás? ermitas. Ben, Ben, eres aí da vila veciña, da Arzúa? pois sí. Pois sí, mira, estiven aí ese fin de semana que tiveron o Magreco aí en Boimorto, tiveron Sí, unha festa, por cierto, unha feira sí. bastante interesante, sí. Oiches, ermitas, a ver, como se chaman os doces que fai hoxe Xulio? Pestiños. Os meus. Esos son os de Estefanía. Os de Xulio como son? A ver se te acordas, veña, ermitas. Va. Ai, estaba coa chamada mentre... Estaba ca chamada mentre fixemos a pregunta. Osos. Bueno, vaya por Dios, ermitas, pois non podo darche os 50 euros, sinto moito. Sinto moito, pero non pasa nada, chama outro día, Vale, Chama outro gracias. día. Escoita, teñenche boa pinta o que están facendo aquí os cociñeiros ou non Sí, eres ti moito de postres? Sí, moito, gustame moito. Sí. Entón, varme dicir agora que os osos
de Santo Expedito, que é o que facía Xulio, xa os probaches? Pois sí. Vaya por Dios. Non sabías a resposta e probáchenos. Si que os provei porque eu teño unha cuñada que os fai moi ben. Bueno, mira ti. Espero que mellor cor meus. Dixi que irei eso, pasa que estaba coa chamada e non quedei con... Xa, pois mira, pois a cuñada vais enfadar cando saiba, vai dicir, mira, que cantas veces chu fixen. Bueno, unha vez que entra non podo concursar. Bueno, sinto. Pois proba outro día, vale? Un bico grande, Vale, Ermitas. Gracias por gracias, chamar. igualmente. Chao, chao. Bico Chao. grande, chao, chao, chao. Ai, que pena, ves, Pois ainda sí, por riba comíos. ainda por riba se os coñece. Ainda por riba comíos, é cuestión. E a cuñada non lle fai máis. Oh, Tiran ben, que verdad? ben a recende, eh? Hombre. Sí. Pero mira, xa aprendí na segunda fritada que se non os giro ben non me quedan unidos, ves? Estes quedaron ben. Claro, claro. Pero estes abriu un pouco. Bueno, sí sí que hinchan moitísimo, sí, claro, tes razón. por eso leve do cañotas. Tes razón. Vale, pero eu que sei. Claro, pero bueno, eu estou explicando... Estou explicando por qué. Bueno, non te enfades. Non me enfado. Está tamén Estefanía Fritindo, vamos falar co público da Voltas co Prato a ver que opina Ángeles de todo isto. Hola, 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 podedes vos aplaudir, si queredes. Aí está, aplaudidevos, aplaudidevos. A nós mismos. Aplaudidevos a vos mismos. Que guai. Que tal, Ángeles, como estás? Moi ben. Ai, o me poñer aquí E dentro dun xeonllos. pouco que me poña a comer, mellor aí. Va a estar mellor, verdad, despois? Sí. Ti crees? Eu creo que sí. A ver, que che parecen os osiños que fai Xulio? Moi ben, Sí. Están mellor os teus ou...? Home, sempre son mellores meus, está clarísimo. Pero cando probas de Xulio, o mellor gustan moi E os máis, pestiños de Estefanía probarelos algunha vez? No, nos probaron Nunca? No. Nunca. O sea, que pode ser unha explosión de sabores. Pode? E de repente dis ti, Sí. De repente digo, hoxe non lle voto a Xulio, voulle votar a... Pero por que? Xa viñas que idea de votarlle a Xulio? Sí. Xa viña que idea de votarlle a Xulio, dixa. Xa tes que... Ti dilo claramente. Home, claro. Polo menos non se oculta. Pa que? Ese é así, verdad, tes razón. No. Pero... Ocultármelo. No. Eu creo que lle vamos mandar un aplauso grande a Ángeles porque polo menos é sincero. E a sinceridade é moi importante na vida. Un aplauso para Ángeles. Vamos con Xulio. No, é máis. Non vamos con Xulio, vamos con Estefanía. Home, Que polo visto, hoxe ten o día. Polo visto sei que vas perder, pase o que pase. Oxe, sí, porque Sí. Home, xo dixo ela. está ofrecido aí a... A San Expedito. Verdad. A San Expedito, É que entonces... O peor de todo é que métese conmigo por estar contigo, pero todo apunta a que vai gañar el. Xa. É o que che digo, déficit de atención. Totalmente, que Sí, mala persoa. Entre outros déficits. Entre outros. Sí. Bueno, como Cabe vamos destacar pestiños? ese. Ben, Ui, ese aquí se ben. están fritindo. Dixo ben como, ben. Estes cazos novos ainda... Xa son os cazos, non? Son os cazos. Non é, Son os cazos. non é Amanda cociñeira, non? Eso nunca. Son Eso os nunca. cazos. Vamos a empezar empratando con Xulio Mato, veña. Mira, eu xa Xulai, estou poñendo a primeira tandada por aquí. Ajá. Ahora vamos decorar cun pouquiño. Porque ti o acabado é un único acabado, non? É un Non único tes varios acabado. como No, de- non teño, aquí non hai debate. Vale. Aquí Aquí vai. van, como diga Xulio Mato, e Mira, punto com, mira xa que está. bonito, eh? Osos de San Expedito. Aí está. Nun día de neve. Un día de... Vale. E agora vou sacar estes para que non se me pase. Bueno, vou deixar que ainda lle falta Deixa, un pouquiño. que se vayan E aquí teño a miña mermelada. Que fixeches, express, trituráchela? Tritureina e deixeina reducir un pouquiño máis. E agora estireina aí para que me enfriara un pouco, para que non este tan quente, que ainda vai estar algo morna. Vale. E vamos a meter unhas pouquiñas amendoas, que tamén é moi de Semana Santa. É aí onde o metes. Aquí meto aquí. Vale, moi Entón, ben. colle los osos, mollas. Mollas e xa está. Claro. Está moi guai, Claro. Está moi guai. É Está guai. o ketchup das patacas fritas. Sí, gústame. Veña, leva iso para lá. Vamos con Moi ben, Estefanía, que vou está sacar rematando, e esto. así facemos a pregunta de concurso con ela. Hola, Estefanía. Hola, cañotas. Como vas de nervios? Ai, que tontería tes De hoxe. nervios estupendos. Estás ben? Sí. Pois vamos alá. De que é o xarope que fixo Estefanía? Auga con mel. Estás segura? Segurísima. De que é o xarope que fixo Estefanía por 50 euros 664 4834 19 chamade ao Voltas co Prato porque repartimos cartiños e é venres. E mañán é sábado e pasado domingo e hai que gastalos. É así. Veña, estades preparados? Sí, ti xa estás vas a empratar, non? Xa Vale, pois vamos estou. chamar a Ángeles que se levante que chegou o momento de probar. Un aplauso para Ángeles de Narón. Veña, imos aló. Vamos a ver, cal está Ai, estamos a venres, no programa. Estamos a venres, ponte aquí, 12 de Semana Santa. Se me subo aquí, calla Ángeles. mesa, Non, Como me vou poñer aquí? Non, bueno, aquí. Vale. Osos de Santo Mira que Expedito. chulos quedan, Mira que como bonitos cambian, están quedando, sí.
como lle quedan aí a Estefanía Colmeiro. Moi chulos, fixádevos. Ui, como recende o azúcar e mala canela, Oh, E o que mel. pasada. E o mel agora, o mel vou no ver mel agora. agora. A ver como recende. Ti queres ir Son dous probando? acabados, como Sí, podes claro. ver. Por veña, Por donde cando queiras, empezo? vai probando, vai dando. Podes mollar aí niso Iba que che fixo dicir Xulio. eu, Sí, sí. Ti colles e Poido coller cude. Sí, Sí, colle, Se hai- colle. se Joder, hai que rompeu, crujientes, non? A ver que tal está, podes mollarlos, A ver. Non fai falta mollalos, están Bueno, vale. Está buenísimo. No, parece que está todo xa, dito, Solo parece, Sí, Mari Carmen de Monforte, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, ben. Estás ben? Pois veña, a ver se estás mellor con 50 euriños. De que é o xarope que fixo Estefanía? Auga con mel. 50 euros, que macho, para Monforte de Lemos. Claro que sí. Mari Carmen, gustanche os osos de Santo Expedito ou non? Si che gustan os osos de Santo Expedito ou non? vou probando. Sí, Despois, teño probado varias veces porque hai aquí uns señores que son Que fan? musulmanes Que o fan? e fanos Moi moitas ben. veces. Moi ben, pois vente un día polo programa, un bico grande. Venga, Chao, gracias. chao. Ai. Nervios, Non estaba tensión. todo o pan encima da mesa. Ángeles probando como se... non sei que dixo, non Que non está todo o pan encima da Que non mesa. estaba todo o pan encima da vale, mesa. vale. Se cho decía, nunca se sabe. Dous doces maravillosos, espectaculares. Xulio e Estefanía estiveron traballando a máis non poder. Pero Ángeles de Narón ten que dicir quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Xulio, non. ¡Oh, Estefanía Colmeiro! ¡Xulio, no! Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos o lunes. Chao. Hasta mañá.